Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información nesta xornada de mércores, día 4 do mes de marzo, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe falaremosles de unha andaina que tivo lugar hoxe, conmemorando o Día contra a Obesidade, que organizou o Concello. Falaremos tamén do Antroido. Este sábado hai Antroido na parroquia de Meirama. Recordamos o que foi a xornada de onte da Administración cerca de ti e falaremos do Día Internacional da Muller, que se celebra en Cerceda este próximo domingo, día 8, con varios actos, especialmente teatro. Hai unha exposición sobre arte gráfica que se pode ver na Biblioteca Municipal de Cerceda. Falaremos do aniversario do Colexio Cruce e tamén de inversións importantes por parte da Diputación de 2 vías de acceso ao noso Concello. En canto ao tempo, as previsións para mañán van a ser de que entra unha fronte que vai a traer máis nubes e posibilidade de precipitacións. A Concellaría de Benestar organizou esta mañán unha andaina que se celebrou a partir das 12 dende o Xardín Botánico a través do programa da promoción da saúde que se está desenrolando todos os mércores polas mañáns ás 11 no Viveiro de Empresas do Acevedo e que vai a ser así ata o mes de xuño e o que poden sumarse calquera persoa que o desexe. En este caso, ese programa de promoción da saúde se adica ao benestar, en este caso emocional, pero tamén se dedica ese programa ou promoción da saúde precisamente a actividade deportiva e tamén se adica a alimentación saudable. O obxectivo da andaina de hoxe era o de conmemorar o Día contra a Obesidade, un problema que cada vez é máis común entre a poboación, pero unha das temáticas da promoción da saúde, que é a alimentación da saúde, a alimentación saudable, pois se iba tratando nesta andaina, donde expertos irían dando consellos sobre alimentación e tamén sobre o exercicio. Foron facendo. En calquera caso, eso tivo lugar hoxe e xa se celebrou. E cambiando de tema, este sábado que ven é o Antroido en Meirama. A Comisión de Festas de Meirama organiza para este sábado, día 7 de marzo, unha festa de Antroido que vai a ter lugar a partir das 6 da tarde no campo da Festa de Meirama. Haberá degustación gratuita de filloas e orellas con lectura do testamento incluído. A partir das 8 da tarde hai un concurso de disfraces con premios en metálico para o mellor disfraz tanto de adulto como tamén disfraz infantil. Xa a partir das 9 da noite haberá música co DJ Javi Eiroa. Para esta festa haberá carpa e calefacción. Colaboran, pois ademais de organizalo, a Comisión de Festas colaboran con eles os veciños e os comerciantes de Meirama e tamén o propio Concello de Cerceda. Onte martes, día 3, tivo lugar a xornada chamada Administración cerca de ti, que xa se fixo ano pasado e este ano volveu a repetirse. Foi no Viveiro de Empresas, no Polígono Industrial de Acevedo, e ali, pois os presentes, ao redor dunhas 40 persoas, se informaron sobre os diferentes trámites e cuestións frecuentes coas diferentes administracións, pero principalmente foron a obter o certificado digital ou a clave permanente para poder relacionarse electrónicamente coas administracións públicas e dende ali tamén se lles ensinou, especialmente no teléfono móvil, a instalarla e poder utilizala en algunhas das máis habituais xestións coa administracións, como pode ser as médicas, pedir citas, trámites coa Seguridade Social ou tamén con Facenda. Estivemos ali, este acto foi presentado tanto polo alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, como polo subdelegado do Goberno, novo subdelegado do Goberno, Julio Abalde, que tamén estivo no noso Concello e presentou este acto. Simplemente agradecervos ás persoas que estades aquí. Todos sabemos que os trámites, os expedientes, os traballos que a administración son tediosos, polo tanto, que se faciliten sempre é algo favorable, sobre todo aquelas administracións que de algún modo están máis lonxe do cidadán.
que veñen sendo o Goberno Central, que ven sendo a Xunta de Galicia, noutros casos. O Concello sempre pode servir como enlace, pero obviamente non se encarga de todo, e outras moitas cuestións pasan a formar parte das competencias de outras administracións, e ese lema preto de ti, que ademais para nós implica moito, o levamos no corazón, é algo que creo que explica a filosofía deste acto, esa cercanía, esa humildade tamén, porque ademais eu sei que o seu delegado é unha persoa naturalmente humilde, polo tanto quedalle como anel ao dedo facer iniciativas deste tipo, e ao final que poidan ser útiles. Vos preguntade todas as dúbidas que teñades, e desde logo pois o que poidades sacar daqui, tanto para os vosos trámites como para trámites de persoas coñecidas, vai ser moi favorable. Polo tanto, nós, simplemente como Concello, sempre a favor de que haxe este tipo de iniciativas. Sabedes que tedes as portas abertas totalmente. Desde a Administración do Estado se está facendo un esforzo moi importante para establecer aquelas ferramentas, aquelas plataformas, aquelas vías de xestión de todos os trámites administrativos, de forma que non sexa preciso desplazarse hasta unha oficina de administración, a un registro, o que sexa, para presentar e para interactuar coa administración. E, por lo tanto, o que tratamos con estas jornadas é preparar a xente para que poda acceder á administración sin necesidade de desplazarse, nin siquiera ao Concello, que é a administración máis próxima que ten. Por lo tanto, estas jornadas o que pretenden é eso. E sobre todo porque hai un elemento que é fundamental para acceder, é dicir, é a chave, en algúns casos se chama chave tamén, por parte de algúns administracións, a chave para entrar a esa administración próxima, a esa administración electrónica, é o certificado digital, o certificado da Fábrica Nacional de Monedas e Timbres. Por lo tanto, hoxe aquí se vai a facer, digamos, unha exposición de todo o que se pode acceder á administración electrónica, pero sobre todo se va a dar a posibilidade de que cada un de vos podades sacar ese certificado digital xa no momento. Ese certificado digital os quede instalado no teléfono, es dirán tamén como se pode transmitir desde o teléfono hasta un ordenador que se sabe. Que significa eso? Que desde a nosa casa podemos acceder absolutamente a todas, prácticamente a todos os trámites que temos que facer coa Administración Xeral do Estado e con outras administracións en algúns casos. Porque o certificado que vades a obter aquí os dá acceso a todas as administracións, non só a Administración do Estado, tamén os dá acceso, por exemplo, ao Sergas, os dá acceso á Xunta de Galicia, os dá acceso ao Concello, á Diputación, que tamén ten plataforma. Por lo tanto, eso os va a permitir entrar en todas as plataformas de administración electrónica que hai no noso Estado, porque é un sello, un certificado que ten validez a nivel nacional. E, por lo tanto, despois a actualización é moi fácil, porque se pode renovar directamente sin necesitar de ir a unha oficina, digamos, para que se faga. O sea, aquí o vamos a poder facer porque o rexistro da súa delegación se trasladou. Aquí hai xente do rexistro, entón aquí vades a poder facer os trámites que en condición normal se teñen que facer presencialmente en unha oficina de rexistro ou unha oficina de facenda ou cualquera das oficinas que están habilitadas para eso. Pois ben, continuamos para falarlles do Día Internacional da Muller, que en Cerceda se vai a celebrar este próximo domingo, día 8 de marzo, conmemorando ou coincidindo evidentemente ca data sinalada como día 8 de marzo, Día da Muller. A programación para ese día que organiza o Concello pretende chegar a toda a veciñanza e tamén pretende informar da importancia que é poñer en valor a mensaxe feminista na sociedade. En ese caso, a través da presentación de dúas pezas teatrais, unha delas para o público infantil, para o xoven, incluso para toda a familia, e a outra para o público máis adulto. Para o público familiar é ás 12:30 do domingo a obra A Cincenta que non quería comer perdices, de Sarabela Teatro. É teatro familiar, é un conto moderno que revisa con humor o papel que desempeñou a muller durante moito tempo. Defende a liberdade de ser quen queiran ser e pretende ser un alegato feminista. E logo pola tarde, ás 8:45, no Auditorio Municipal de Cerceda, terá lugar a lectura do Manifesto Feminista. E logo, a continuación, no propio auditorio, haberá teatro para adultos, para maiores. Teatro que será ás 8 da tarde,
coa obra Marcho que teño que marchar de Bea Campos. É unha divertida sesión de contos e tamén un espazo para reflexión sobre os roles e a desigualdade de xénero. É un cesto trenzado con historias protagonizadas por mulleres que eran feministas sin sabelo, dende meigas tamén ata, en este caso, persoas ou aboas misteriosas. Todo elo este domingo para conmemorar o Día Internacional da Muller, 8 de marzo, o Concello programou teatro para os xóvenes, teatro familiar, ás 12:30 e logo ás 8 teatro para os adultos, teatro coa temática, evidentemente, da muller. E se vostedes queren ver unha exposición sobre arte gráfica, a exposición está na sala de exposición Xosé Neira Vilas, na Biblioteca Municipal de Cerceda, donde se amosa a mostra do 19º Premio Internacional de Arte Gráfico Jesús Núñez, un premio patrocinado dende a Diputación da Coruña. Está exposto ata o próximo día 19 de marzo. Pode verse de luns a venres polas tardes de 3 a 8 ou os sábados polas mañáns de 10 a 12 na Biblioteca Municipal de Cerceda. Recordar tamén que está aberto, insistimos, para todo aquel que queira visitala. Un día máis recordamos que a próxima semana, o sábado día 14, vai a ter lugar unha das actividades programadas para celebrar o 50 aniversario do Colexio Cruce de Cerceda, que, en este caso, foi publicada no Boletín Oficial do Estado a súa orden de creación o 21 de xaneiro de 1976. Xa pasaron un ano e un mes aproximadamente, xa pasou, mellor dito, un mes aproximadamente de cando foi o 50 aniversario propiamente dito, pero o celebran durante todo o ano con diferentes actividades. A máis salientable é a do día 14, o próximo sábado, día 14, donde vai a ter lugar unha festa aberta ou romería, con un xantar incluído, programado no recinto escolar, no que están chamados a participar a actual comunidade escolar, pero tamén os exalumnos, o exprofesorado, e tamén haberá unha parte musical, donde destaca os alumnos e exalumnos que forman parte da viveza musical que deu o Concello de Cerceda e que deu o Colexio O Cruce. Ali estarán grupos e artistas tan salientables como Cenzar, Mr. Camándula, Carlos Xenderal ou Broa, que foron alumnos, ou en este caso son alumnos. Na xornada na que tamén haberá fotografías históricas, visitas ás instalacións e sorpresas. En calquera caso, todo elo o día 14 de marzo, a semana que ven, e recordar que haberá máis actos organizados para este 50 aniversario. Agora falamosles de obras por parte da Diputación. Si ben non son en Cerceda, sí que afectan o noso Concello porque son preto de 700.000 euros que vai a invertir a Diputación coruñesa para vías de acceso a Cerceda. A Diputación da Coruña axudicou dúas novas obras de mellora na seguridade vial na rede provincial de carreteras por un importe total preto dos 700.000 euros, como decíamos. Unha delas vai afectar a carreteira que enlaza o Concello da Laracha coa Silva, pasando por Golmar. En este caso, a Diputación xa invertira 615.000 euros en dous proxectos de mellora anteriores e agora prevé gastar outros 460.000 euros en dous tramos entre os puntos kilométricos 7 e 8 e entre o 8 e 11. Os traballos van a durar uns 5 meses e se incluirá a limpeza de cunetas, o fresado e a pavimentación con mezcla bituminosa en quente en todo o ancho da calzada. Con este novo investimento se reforza a seguridade deste itinerario fundamental para a comunicación local, que xa contou con reparacións puntuais previas noutros tramos da súa extensión, pero que é importante para comunicar a Silva con Laracha por Golmar. E por outra parte, a Diputación tamén axudicou
outra mellora viaria, en este caso valorada en 229.000 euros na carretera que comunica Cerceda co Mesón do Vento. A intervención se centra nun tramo en Ordes, un tramo no Mesón do Vento de aproximadamente 1 kilómetro entre os puntos 5 e 6. En este caso, a altura, como decíamos, do término municipal de Ordes e que vai a supoñer tamén un arranxo desta estrada importante para acceder tamén ao noso concello, en este caso dende Mesón do Vento en Ordes. En canto tempo, mañán xoves teremos un día de inestabilidade atmosférica ocasionada por unha valgada que se achega polo Atlántico. Con esta situación, mañán agardamos intervalos anubrados con chubascos. Serán máis probables pola tarde, incluso localmente treboentos. Decir que as temperaturas, as máximas, van a sufrir descensos e vai a ser notable este descenso nas máximas. Os ventos serán de compoñente oeste, frouxos pola mañán, rolando a norte-noroeste pola tarde, a vez que aumentará a intensidade do vento no litoral. Pois co tempo rematamos hoxe o informativo. Mañán voltamos. Saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos. Na televisión está Manuel Iris, en a redacción e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.